Quixera salientar que, polo motivo que estou aquí, vou vos falar das danzas de Cangas, danza de Darbo, danza contra danza de Darbo, da danza de San Sebastián, que se baila en Aldán, e da danza de San Roque, que se baila na parroquia do Ío. E, bueno, ademais de todo isto que acaba de ver o compañeiro Antonio, eu son bailarín da danza de Darbo desde o ano 94 e formo parte da xunta directiva da Asociación Cultural con este mesmo nome, que é unha das razóns pola que estou aquí. Ben, bueno, pues empezarei falando desta danza, sobre todo centraríme a danza de Darbo, que é da que máis coñecemento teño, e despois enseñarei vos tamén algúns vídeos das tres. Bueno, a danza de Darbo bailase en honor a Santa María o día 8 de setembro no adro de Darbo, parroquia de Cangas. Isto faise, vamos a ver, pola mañán, habitualmente, ás 12 do día, celebrase unha misa en honor a Santa María e o remate faise unha procesión bastante grande, porque adoitamos facer aquí uns medio quilómetro, 500 metros de percorrido, máis ou menos. Ao finalizar a procesión ten lugar a danza e a contradanza de Darbo. Ben, esta danza antigamente facíase únicamente polas mañáns. Hoxe en día podemos disfrutar dela pola mañán e tamén pola tarde. Isto foi a causa dunha petición popular a través da Comisión de Festas. Os veciños solicitaron, porque non sei se tuvestes ocasión de ir ali algún ano, pero a cantidad de xente que se reúne nese adro ese día é brutal. Entonces, moitísima xente que quería vela non podía, e solicitou se podía facer unha segunda versión polas tardes. Entonces, habitualmente pola tarde, despois ou antes da misa, que se fai de tarde, tamén se volve a celebrar a bailar a danza. Esta danza ten uns orixes, unha orixe moi incerta. Hai certos documentos, os cales eu non teño, xa vos digo, pero sí que están catalogados por aí certos documentos que falan do século XVI, nos que se fala sobre a danza. Existía anteriormente? Supoñemos que sí, pero non temos certeza deso. Desde entón, desde o século XVI ata hoxe en día, bailouse de xeito ininterrompido, salvo, según os nosos cálculos, esta danza deixouse bailar aproximadamente uns 30 e algo anos. Recuperouse aló polo 86, polo 1986, polo tanto calculamos que se bailou ininterrumpidamente hasta o 50 aproximadamente, os anos 50. Botou 30 e algo de anos sin bailarse e no 86 recuperouse hasta hoxe, bailase ininterrumpidamente. O motivo desta danza, tamén hai varias teorías, como as cousas que non son certas suelen ter varias teorías, e o motivo desta danza dicen que era para darlle gracias a Virxe por favores recibidos durante o ano, e incluso hai xente, por similitude coas outras danzas veciñas, que apuntan que podían ser para pedirlle protección ante a peste que asolou Galicia en xeral, e sobre todo esta comarca que foi bastante perxudicada nos séculos XVII e XVIII pola peste. Entonces apuntan esas dúas vertientes. Había os danzantes, había xente que bailaba por promesa, prometían, era un xeito de promesa que facían a cambio desto que falábamos hai un pouco por un lado da protección ante a peste, e por outro lado a
ante unha boa colleita ou ante o que dicíamos, ante favores recibidos ao longo do ano, moita xente ofrecía a Santa María a cambio depois de ter boa colleita no millo ou en todo o que traballaban. Ben, contaban xa daquela, cando se recolleu, polo 84, 85, 86, contaban os veciños vellos da parroquia, que agora xa están todos mortos, que antigamente ensaiábase este baile, ensaiábano na casa do Tobal. É unha casa que posiblemente, non sabemos con certeza, pero posiblemente foi de xente, xa estuvo habitada por xente con poder económico, porque pola estrutura que ten a casa dá a pensar eso. De feito, dicíamos que antigamente ensayaban ali na casa, os vellos pasaban por ali por diante e dicían que os días antes de bailar a danza que escuitaban sonar as gaitas e repicar as castañolas, o cual asociaban coa danza. E outra hipótese, porque ali na casa dos Tobales, do Tobal, residía a familia Saqueiros, que era unha familia importante. Outra hipótese conta que ian a bailar a familia Saqueiros, familia de nobres que vivían nesa casa, e logo os nobres invitábanos a merendar os danzantes, habitualmente viño e pantrigo. Ben, entonces, isto como anécdota de un pouco de situarvos na historia do pouco que se conoce. Ben, da historia máis recente, que do que eu teño máis conocemento, vou vos falar a continuación. En 1984 constitúese en Aldán, en Cangas, a Asociación Cultural Lembranzas da Ría, da man de Xosé Menduíña Bastón e Margarita Turnes. E foron eles, xunto cos demais fundadores, os que recuperaron, fundadores da asociación, entendes, que recuperaron e conseguiron que se volvese a bailar a danza contra a danza de Darbo. Creemos que en 1986 foi o primeiro ano, porque foi un par de anos despois de constituirse a asociación. Ben, o curioso é que cando se interesaron por isto e querían recuperar a danza, preguntaron pola parroquia e quedaban moi poucos vellos que se acordasen. Eles si acordaban e dicían, si, nesta parroquia bailábase a danza, bailouse o acordo, pois algúns dicían de ver a abuela bailar, pero non eran quen de describir con certeza como eran os pasos ou a estructura da danza, non recordaban eso. E por curiosidades da vida, chegou aos nosos oídos, bueno, eu daquela non estaba, pero aos compañeiros, de que parecía ser que unha muller, Antonia Martínez Seijas, conocida como Choncha Martínez, unha muller da Coruña, si viñera varios anos, estou falando de anos 40, a década dos 40, estuvera por Darbo en repetidas ocasións e vendo a danza. Esta muller, debo dicir, esta muller era directora e fundadora dos grupos de coros e danzas da sección femenina da Coruña. Vale, a sección femenina da Coruña, este grupo fundouse nos anos 40. Ela, desde que fundou ese grupo, adicouse a investigar, a estudiar e a recoller danzas por toda Galicia. Dicimos que esta danza recuperouse gracias a ela porque ela tiña documentada esta danza antes de que se deixara de bailar. Ela viñera nesa década dos 40 en repetidas ocasións, 3-4 anos seguidos, e gustou tanto desta danza que grabou a música e transcribiu en papel a danza como se bailaba. Isto axudounos, evidentemente, axudounos moitísimo a hora de recuperala, porque ela tiña todo, de feito, ela montou esta danza no seu grupo de baile e reproducíana tal cual. Vamos a ver, según contan os que daquel entón estaban, dicen que unha vez viñeron de falar con esta señora, chegaron aquí e volveron a falar cos vellos da parroquia. E, bueno, esta danza, había, por exemplo, preguntaban, e había castañolas? Sí, é certo que bailaban con castañolas e vestían, é dicir, toda a información que nos deu aquela señora sí que se correspondía coas poucas cousas que recordaban os vellos da parroquia, o cual nos asegura un pouco o tema da fidelidade e isto. Como anécdota, comentar que houve un ano, segundo nos contou ela, que as mulleres bailaron tocando castañolas igual que os homes, porque logo contareivos que unha característica destas danzas é que
bailan tocando as castañolas, pero só os homes, as mulleres non. E contaba esta señora que hubo un ano que sí, que recorda ela que as mulleres bailaban con castañolas tamén. Pero só foi un ano, o ano seguinte xa non bailaron con castañolas. E tamén, de xeito anecdótico, comentarvos que cando se recuperou, en 1986, o primeiro ano que se bailou, tocaron dúas gaitas. O habitual que toca un gaiteiro solo, ese ano tocaron dúas gaitas, non sabemos moi ben por qué, pero, bueno, foi ese ano simplemente. O ano seguinte xa se retomou o original. E, bueno, nada, comentarvos que desde hai uns anos constituíse unha asociación cultural que é a que xestiona e coida un pouco todo o que concerne coa danza, o cuidado do almacenamento da roupa, xestión dos cartos, vense donativos dos fregueses ou aportacións da Comisión de Festas e o Concello, que antes non as había, pero nos últimos anos sí están colaborando debido aos bastantes gastos que temos. E tamén chamar os danzantes, os músicos, organizar os ensaios e todo isto. Entonces, esta é a asociación da cual eu formo parte e que intentamos controlar isto. A Comisión de Festas comezou a dar un donativo, que vos dicía ahora, a raíz dun percance que era normal que pasara por outro lado nunha procesión que, bueno, dun xeito fortísimo cunha vela que sabe na procesión queimaron un pantalón dun dos danzantes, entonces hubo queixas e a partir de aí a Comisión empezou a colaborar co tema económico. Logo, a continuación falovos da vestimenta e así vos centrades un poquinho máis neste tema. As mulleres, vamos a ver, vou vos poñer aquí teño unhas fotos antiguas, non son exactamente da danza de Darbo, pero son de Darbo, de cando bailaban en carnavales a jota e a muñeira. Podedes ver, son esta e vamos a ver, e esta outra. Vamos a ver, na danza falovos da vestimenta de tal como temos nos recollido, que era a vestimenta na danza de Darbo, e logo comparamos con esta. As mulleres levaban un anagua, roupa branca, por riba un faldón con puntillas enormes. Dicían os vellos que podían chegar a medir as puntillas entre 30 e 40 centímetros incluso. En riba poñían un mandil de veludo negro bordado. Os que utilizamos actualmente son réplicas feitas dos mandils antigos. E en riba, pola parte de arriba, usaban camisa branca con puntillas, un manga bastante ancha e por riba un mantón de cachemir cruzado e atado na espalda, un mantón de cachemir de 4 puntas. Levaban na cabeza unha pañoleta e sombreiro de palla. Actualmente os sombreiros que utilizamos son sancosmeiros, conocidos como sancosmeiros, aínda que según pensamos, e esta foto que estamos vendo agora nos pode corroborar, non era exactamente... Os sancosmeiros son os sombreiros de palla que son de ala recta, e sin embargo vedes na foto que non son exactamente dese estilo. Pero bueno, estos son moi complicados de conseguir hoxe en día e adaptámonos co que puidemos. Cada unha, ademais desto, cada unha das danzantes adorna o seu sombreiro. Nesta foto non está porque non era danza de Darbo. Na danza de Darbo veredes despois un vídeo que vos porei, levan os sombreiros adornados con flores, con moitas flores e o sombreiro bastante grande. Este é un sombreiro que adornando cada unha na súa casa, por lo tanto, aí van a salir sombreiros moi diferentes, vale, entre eles, en cuanto a color e en forma, algúns máis altos, máis baixos, veremos despois no vídeo. E ademais desto, iban engalanadas con pendientes e colares de ouro. Incluso moitas veces contaban, porque non todo o mundo evidentemente podía permitirse ter colares de ouro, emprestado por veciñas que si o tiñan. Para ese día todo o mundo emprestaba os colares e as mellores galas para que os que bailaran foran o mellor posible. Ben, os homes levamos un traxe escuro, camisa. Antigamente contábanos estes vellos do lugar que antigamente, ahora dun tempo para cá sempre bailamos todos con un traxe uniformado, traxe oscuro, todos iguales, pero antigamente decían que bailaban cada un co traxe, con un traxe calquero, que tiñan en casa,
sempre intentando ir coas mellores galas, co traxe que mellor tiña, o traxe de domingo, pero podían ser bastante diferentes entre eles. Despois isto cambiouse e agora vamos todos o mesmo traxe, un traxe escuro con camisa branca e sombreiro de pano. Nas orellas levamos pendientes, incluso daquela contaban que os homes, claro, agora hai pendientes de clip, pero antes non, entón os homes furaban as orellas para poder levar os pendientes. Ben, sobre o porqué dos pendientes hai varias teorías, vale? A primeira di que os poñían por promesa, facían unha promesa á Virgen, o que falábamos antes, e entón unha desas promesas, algúns dicían, bailamos a danza en promesa por tal, outros poñemos pendientes, etc. Antigamente non levaban todos pendientes, había homes que si os levaban por promesa e outros non todos os da fila levaban pendientes. Hoxe en día sí, xa todos ou casi todos levamos pendientes. Non era obrigatorio e outra teoría que simboliza, estamos falando das teorías de poñer os pendientes, unha era por promesa, outra era porque simbolizaba a riqueza e cantos máis grandes e máis brillosos dicían que máis era como fachendear un pouco, máis poder económico tiña cada un. E a terceira teoría di que os homes tiveron, que esta eu teño serias dúbidas porque non está moi contrastado, di que os homes tiveron nalgúna época que facerse pasar polas mulleres, porque sabedes que houve unha época na que non permitían, o cura e a religión non permitía que as mulleres bailaban a danza e bailaban os homes vestidos de muller, e entón hai unha teoría que dice que se cadra os homes nesa época tuveron que levar os pendientes ou ir de muller e logo pasar a bailar de homes que tamén permaneceron con eles. Eu esta teoría personalmente non a teño moi clara, si está moi arraigada nas outras dúas danzas, na de Darbo non tanto, non escuitei falar demasiado esta teoría, pero bueno, comento porque tamén vin por aí catalogada. E isto, perdón. O que vos comentaba antes, todos os homes tocaban as castañolas mentres bailaban, e iso, de anécdota, unha vez as mulleres tamén o fixeron, pero non acordaros que eso en principio non é así. Logo comentovos, vemos a estructura do baile, como están situados, e comentarvos que hai unha persoa que vai ser o guía, e ese guía, para diferenciar os demais, leva no sombreiro un ramallo de plumas de ave, podían ser de faisán ou mesmo de galiña, había varios de pavo real e tal. Contaban os vellos que incluso había veces que o mellor olvidábanse iban a un galiñeiro calquera e arrancaban unha pluma de galiña e xa estaban, o sea que non tiñan que ser especificamente dun. E tamén se lle pon unha pluma de ave a primeira muller, a que baila primeira na fila, que é a que exerce de contraguía das damas. Ben, vou vos poñer, antes de nada ver esta foto da que falábamos, se vos fijades, aquí está todo o que vos acabo de comentar, os faldóns, non se aprecian moi ben as puntillas aquí, pero eu vin a original e sí que se ven. Comentarvos, non sei se a danza se bailaba con estes mandiles ou non, pero estos en concreto, que se ven, non sei se algún tedes conocementos, había uns mandiles en Portugal que eran, hola Luis, que eran deste xeito, de terciopelo, e tiñan como unhas cintas recreando uns debuxos. Ben, aquí nesta foto en concreto levan uns mantóns de Manila, pero na outra, aquí vedes os mantóns de cachemir que levaban incluso os homes. Isto era moi habitual, isto como comentaba antes, é unha foto de carnaval, e no carnaval era moi habitual que se disfrazaran, sobre todo os homes, de mariñeiros, da mili, como van aquí neste caso, con mantón por riba, e contan que no tema dos carnavales bailaban a veces, como vedes, pola mañán con unha saya e pola tarde con outra. Vedes aquí co faldón, igual que na danza de Darbo, e este, sin embargo, era unha saya normal que usaban según dicían, feitas con tela de cortina. E aquí, como os comentaba antes, vedes os sombreiros de pano dos homes, camisa branca, pantalón escuro, faixa, e nas mulleres, o que vos comentaba, os sombreiros de palla, pero que non eran destos ríxidos, senón que teñen pinta de ser bastante maleables. Ben, non me quero liar moito máis, así que vou vos poñer un vídeo desta danza.
Vos poñer un vídeo bastante reciente. Tiña un vídeo antigo, teño, de feito, pero está en VHS e non tivemos tempo de digitalizalo. Non, para agora. Este non é, este. Comentei vos antes, bueno, irei comentando por encima do vídeo, porque parece ser que hubo problemas de audio, non sei se escuitaredes o audio. Comentaba vos antes que se bailaba abaixo, diante da igrexa, non? A danza bailase diante da Virgen na porta da igrexa. E polas tardes, como vos comentaba, dun xeito bastante reciente, por petición... Esa cosa batería do... Sí, non temos... Non, isto é portátil. Hai que enchufar o cargador do portátil. Temos cargador do portátil? Sí, bueno, comentábamos antes que a danza facíase despois da procesión, ou retornar da procesión antes de meter a Virgen dentro da iglesia. Bailase en frente da Virgen e logo desde cando se fundou se recuperou para cá no 80 e algo, por dicíamos antes que por petición popular, que se empezou a bailar tamén pola tarde. Vale, pola tarde era isto que se vía agora no vídeo. No vídeo vais a ver onde se baila pola tarde, que é na parte de arriba do adro, e onde se baila pola mañán, que é na parte de abaixo en frente á igrexa, vale? A ver, solventamos isto, porque o resto do que vos iba a falar iba un pouco a través dos vídeos. Vou vos introducindo un pouco, vamos a ver, do que é o esquema da danza, a coreografía e un pouco os movimentos que se fan nela. Hai un par de cancioneiros que veñen ilustrados e falan un pouco de como teóricamente se bailaban antiguamente, incluso traen partituras e etc. Algúns deles non se acercan demasiado a como se baila a danza actualmente, e faime dubidar de que antigamente tamén fora así, pero si vos vou ler, por exemplo, un que recolleu, que quería enseñarvos aquí. Bueno, leuvos un par deles e logo así na imaxen podedes centrarvos un pouco mellor. Hai un libro de Juanjo Linares que fala bastante ben destos. Vou vos poñer aquí para que vexades. Está aí. Vale, estas son as partituras que trae, etc. Vou vos poñer directamente os esquemas para que os vexades. A danza comeza deste xeito. Bueno. Ahora actualizar no, gracias. Nada, non. Ben, fijadevos, son os trianguliños veñen representando o que serían os homes e os círculos o que serían as mulleres. Entón, é unha fila central de cinco damas con dúas filas aos laterales de cinco danzantes e un guía principal que sería este que está aquí na cabeceira. Ves o punteiro aí? Sí, vese. Vale, este que sería o guía. Como vedes, o guía está máis oscuro e incluso a primeira fileira está un poquinho máis oscura co resto, porque estes serían o que chamamos os contraguías, vale? O primeiro home de cada fila e a primeira dama, que dicíamos antes que levaba tamén unha pluma. Ben, como xa andamos un pouco xustos de tempo, non vos vou a ler as descripcións que en algún caso son erróneas ou non coinciden entre elas de varios cancioneiros, e si vos vou ensinar os gráficos e logo vemos se vos parece o vídeo, sobre o vídeo vos explico, vale? Entonces, a primeira figura da danza empezaría así, deste xeito, con unha serie de movimentos, logo o guía recolle a fila das mulleres, a leva seguindo a dirección que traza aquí a flecha e a coloca deste lado dos homes. Os homes se trasladan hacia o centro e unha vez os homes están aquí situados no centro, repite esa operación, pero ahora collendo a fila de homes. Vanse os homes e agora as mulleres se trasladarían hacia o centro.
Ben, faltan algúns movimentos, que logo veremos no vídeo. Aquí está, isto é, repito, segunda visión de Juanjo Linares. Isto é unha parte un pouco máis complexa, que o que fan a primeira fileira de cada vez vaise, de feito non facemos exactamente así como está neste libro, vaise situando, a primeira fileira sitúase nun lateral, vai entrando, vai seguindo o recorrido das flechas e volve a salir polo outro lado. E así, quedando de última, e queda sucesivamente, este momento faise con todas as filas hasta, como vemos no máis á dereita de todos, que quedamos todos de costas onde antes estábamos de frente. É dicir, si imaginarvos, isto bailase de frente á Virgen. Entonces, empezas a danza bailando todos de cara á Virgen e ao facer isto quedamos todos de costas á Virgen, vale? Por lo tanto, todo isto hai que desfacelo, volve a iniciarse todo este movimento, pero hacia outro lado, hasta volver a quedar de frente á Virgen. Ben, siguiente, este outro movimento, cando os primeiros de cada fila van facendo o que nós chamamos caracoleo, que se van introducindo en zigzag por entre os demais membros da fila hasta chegar ao final. Aquí é outro movimento, se cambia de lado as filas dos homes e as mulleres se trasladan, vale? Logo vémoslo no vídeo que vades verlo moito máis claro. Hai un momento na danza, contan que os contraguías se rebelan ante, porque todo isto, o baile, o guía é o que manda sobre todo, sobre a música e sobre os danzantes. Hai un momento en que os contraguías se rebelan ante esta suposta autoridade do guía, que está un momento despistado, supostamente, e fan a danza pola súa conta. O guía, vedes aquí que está, fijadevos, aquí está apuntando, está vendo hacia a Virgen de costas ao resto dos danzantes, e nese momento os contraguías aproveitan para cambiar de sitio as filas. Claro, cando o guía se dá a volta e comproba o que fixeron, pois resolve volvéndoos a mandar ao sitio inicial. Ben, todo isto vémoslo no vídeo moito máis claro. Despois desto, chegaría o que chamamos a contradanza, que é a parte un pouco máis viva, a ritmo de muñeira. Se forman tres círculos, un círculo coa fila de mulleres, un círculo coa fila de homes e coa outra fila de homes. En realidade, os círculos vanse colocar así, un ao fondo e dous aos laterales, vale? Logo verémoslo moito mellor que aquí. E, bueno, aí se fan uns puntos, o guía entra a bailar dentro de cada roda, facendo unha reverencia aos danzantes a él, perdón. E logo desfacemos estas tres rodiñas, facemos unha roda, volvemos á posición inicial das tres filas e de aí facemos unha roda xeral, vale? Aquí é onde mellor se ve, estaría pois, un arco coas mulleres, a fila dos homes e a outra fila dos homes. E dentro vai estar bailando o guía e máis o gaiteiro e o caixeiro, vale? O guía vai ir a buscalos, introduceos dentro, se fai unha reverencia, unha venia e sacaos para fora e xa estaríamos no final da danza, vale? Todo isto mellor vamos a poñer o vídeo que o vades ver moito máis claro e xa con isto remataríamos o da danza de Dargo. Vou dar un pouquinho para diante, para non ver. Isto sería no adro de Dargo, a parte de arriba, onde se baila polas tardes. Bueno, deixo vos ver a entrada e... o que sale por aquí non sale por o... Escuitades mellor así? Bueno, aí vedes o que dicíamos antes, a vestimenta, das castañolas, dos sombreiros das mulleres, con flores naturales, e o guía, ademais de levar a pluma no sombreiro para diferenciarse do resto dos homes, tamén leva unha banda cruzada, que é un mantón de cachemir igual co das mulleres, pero doblado en rectángulo. Era o primeiro movimento do que falábamos, van as mulleres, pasan por detrás e a fila dos homes se recolocan no sitio delas, vedes?
Logo este movimento repítese coa fila dos homes, como vos comentaba antes, vedes, ahora vais a fila dos homes e ahora volve a fila das mulleres para dentro. Este, pola mañán, diante da Virgen, diante da iglesia, vale? A Virgen está aquí fora, á esquerda do vídeo, agora mesmo non se ve. Aí podemos ver a Virgen aí á esquerda. Aquí chega un momento no que os danzantes fan un punto e o que vos dicía antes o caracoleo, que vamos en zigzag por entre toda a fila hasta volver ao mesmo sitio. Isto non vos lo comentei antes, pero agora mesmo faise tal cual se ve aquí, non? Vai un caracoleo, van os contraguías e volven ao sitio. Antigamente este caracoleo facíamos todos e cada un dos danzantes, chegaban os contraguías ao sitio e salían os segundos, facían o caracoleo completo e salían os terceiros, toda a fila completa. Decidiuse no seu día deixar de facelo porque se facía moi larga e Constanza levar os brazos arriba cansa bastante. Habrá que recuperarlo algún día. A continuación ven o entrelazado este que víamos que pasaban e quedábamos de costas. Vemos un anaco e damoslle pa diante porque bueno, e así, deste xeito sucesivamente todas as fileiras hasta quedar de costas, como vos dixen antes. Unha vez están de costas, ainda non acabaron, o guía leva o gaiteiro e o tamborileiro para ao outro lado, verémoslo aquí agora. Vedes, ahora o guía vai a buscar o gaiteiro, leva o cara a parte o frente do baile, por decirlo de alguma forma, e volven a facer exactamente o mesmo cara ao outro lado. Vedes, aquí ahora o guía está, o gaiteiro e o tamborileiro están aquí, e agora o movimento iníciase outra vez, pero para volver á posición inicial. Isto vai ser un movimento bastante largo, así que vou dar para diante. Aquí xa están volvendo os gaiteiros ao sitio. Vamos a cambiar o vídeo. Tengo a segunda parte, teño en dous. Aquí ven o momento que vos dicía antes, que o guía desenténdese, leva a fileira de homes hacia outro lado, intercambia, leva as mulleres e os homes estaban na dereita, ahora pasan para a esquerda, co cual o que conseguiu con este foi intercambiar de lado as fileiras dos homes. Que antes estaban na dereita pasan a esquerda e a esquerda pasan a dereita. Cando chega adiante o guía desenténdese do baile, dá por finalizada a danza e mentras agarda para facer o cambio a contradanza, é o momento que vos dicía antes, os contraguías revélanse e pola súa conta intercambian as filas de lugar, que será agora. Entón, ao finalizar isto, nada, o guía decátase desto e volve a leválos á posición inicial.
e xa daríamos finalizada o que é a danza. Vale, e agora vería a parte final, a contradanza, arrimo de muñeiro. Os dicía antes que fan as 3 rodas. Vale, vou un poquinho para diante para que vexades. Vedes que vos dicía, o guía entra dentro das rodas, fan unha reverencia e vai así en cada roda. Despois desfanse as rodas, fan a roda grande. Está de xente así, non? E aquí é cando se fai a roda grande para facer o último punto. Agora o guía vai ir a buscar os músicos. Os introduce dentro da roda e cando todos os bailadores lle fan a reverencia aos músicos. Se retiran e xa chegamos ao fin. Sí, pasa todos los años. Vale, e isto sobre a danza de Darbo pouco máis hai que dicir. Logo das outras dúas, así moi rápido porque estamos fora de tempo, vou vos ensinar estructuralmente son moi parecidas. A distribución colócanse igual, 2 filas de homes, unha fila de mulleres, 5 en cada fila, un guía principal. Os movimentos coreográficos que fan si son un pouco diferentes e os puntos, esta é que ten puntos, o que entendemos como puntos de execución máis complicados, pero, sin embargo, na de Adlán e na de IO sí que son puntos máis sencillos, pero se repiten máis continuamente. Vou vos poñer algún vídeo que teño, un vídeo antigo que teño. Antes dicíamos que a danza de Darbo había documentos que situaban no século XVI, XVII. Na de Aldán hai documentos escritos de 1672 ou 78, ahora mesmo non recordo, no que incluso o maiordomo era un antepasado do Saldao, que eran os condes de Aldán, onde se bailaba a danza. E, sin embargo, neste vídeo vai escutar que fala, este vídeo sitúa no século IX. Eu deixo caer, parece, ni idea. Como vedes, co vídeo do nodo. Galicia inicia sus fiestas patronales los desapacibles y fríos días de enero. La primera de todas es la de San Sebastián y tiene por marco la comarca de Aldán junto a la ría de Vigo. Esa fila de damas que se ven aí son homes travestidos. Data del siglo IX y procede de los viejos castros. El primitivo ritual pagano se cristianizó para ser dedicado al santo patrón, pero conserva la más remota y original antigüedad en los atavíos y tocados que lucen los danzantes y en los ritmos de la música que les acompaña. Bueno, cortiño. Pero eso nada, decirvos eso, que diferencias
así como diferencias grandes entre as danzas. En esta danza que estamos hai... Vou poñer para ver aquí, senón non identifico os vídeos. Vale, nada, a danza de Darbo, dicía, vos faise a procesión e ao chegar diante da iglesia, cando para antes de entrar dentro da iglesia a Virgen, bailase diante dela a danza. Na Daldán, por exemplo, bailase durante a procesión. A procesión sale da iglesia, os danzantes van tocando e van bailando e repitindo as castañolas durante todo o percorrido. Chega un momento en que paran, bailan a danza, o que conocemos como a danza en sí, e logo siguen, sin parar de tocar, siguen tocando e bailando hasta que introducen dentro da iglesia a Virgen. Teño algún pequeno vídeo desto, vamos a ver, por exemplo, aquí, creo que este é un deles. Pues aquí van en procesión, de costas a Virgen, o sea, de costas, de frente a Virgen, eles van de costas, a Virgen ven detrás. Ai, perdón, a Virgen no, San Roque, disculpe. Sí. San Sebastián, San Roque a Doio. Este é a Daldán, San Sebastián de Daldán. Sí. Despois a de crucei os cables. A de San Roque a Doio. Tú andas a Roquillos. Comentábamos antes, agora bailan 5 damas, pero hasta, creo que foi nos 60, na década dos 60, hasta ese entón bailaban homes vestidos de mulleres. Hai unha foto por aí, e o vídeo que veíamos antes. Dicirvos eso, que bailan durante a procesión e logo, polas tardes, tamén xa dun xeito pagano, nada que ver coa religión, volven a bailala na carretera, mesmo na Alameda. Sí, certo, antigamente bailábase na Casa do Conde polas tardes. Claro, unha das teorías que dicen que iso, que bailaban para a familia do soldado, bailaban ao Conde salía ao Alconada a velos e despois invitábamos a merenda. Parece ser que iso está no ano 95. No ano 96 a viuda do Conde fixo unhas declaracións pouco apropiadas e os danzantes neganos a volver a repetir a manter a tradición esa. Enfadáronse con ela, non teño moi claro por qué. E este sería o momento en que bailan cando paran antes de entrar o santo na igrexa e bailan a danza. É un anaquiño da máis, non... Ao inicio creo que son 6 venias ao santo. O das veñas só fan pola mañá, polas tardes xa non se fai. Son reverencias en agradecemento que falábamos antes polo tema das... Poñen o sombrero e empezan a bailar as castañolas xa. Varía un pouco o atuendo, como vedes, aquí todos os homes levan unha cinta, o guía de color malva e as mulleres, en vez de levar o cachemir, levan mantóns de manila, de seda.
levan as cintas colgadas do chapeu, que en Darbo non as levan, e o mantón vai aberto, amarrado con uns troches. Vale. E xa por último poñovos un anaquiño nada máis de como mostra da danza do ío, que teño o antigo este, creo. Dominado polo máis excelso dos cruceiros galegos, celébrase polo San Roque unha antiga e singular Este escuítase protagonizada por sin poñer o micro. dispostos a intervir activamente na procesión do santo. Nesta, as damas son, bueno, son máis vestidos de San Roque, claro, está altísimo isto, non? No, está ben. Sí. Nada, dicíamos, na de San Roque, as damas son nenos que van vestidos de San Roquiño. Por rematar a misa mayor, as xentes congregadas cara a fachada do templo deben abrir un espacio para que saia a cruz procesional, un estandarte e efixe do santo peregrino francés, abogoso de pestes lonxana no tempo, pero ainda hoxe relembradas na memoria colectiva dos galegos desta zona. Mediante acompañamientos musicales que pudieron ser una remota inspiración para esta danza. Por supuesto,
segundo expresión da tradicional coreografía popular. Sen embargo, os danzantes, tras concluir a evolución no adro, non descansan e seguen a andar, abrindo paso na procesión co movimento incesante das castañolas e o compás monocorde do tamborí e a gaita. Que comentaba antes esto, porque bailaban a danza. Entonces, aparte de eso, aparte de cada uno que se ofrecía a bailar durante a vida que pudiera, Ainda que estas singulares paras. Bueno, e hasta aquí, porque a partir de aquí fala do maravilloso que son estas terras, pero sobre as danzas pouco. Bueno, vou dar por finalizada a miña parte da charla con isto. Tiña algunha cousa máis, pero bueno, se non nos vamos moi de tempo, doulle paso ao compañeiro Oli e vai falar da danza. Bueno, xa vos conta ele. Sí.